Meteorolóxico. Así que non pasa nada, vamos a empezar con esta mesa que vai ocupar o resto da mañá. Tal como se falou xa, pois desde a presentación do director xeral ata a comunicación de José Antonio Camacho, digamos que estes encontros quixemos que xirasen ou que se estivesen aí movéndose alrededor de dous eixos, e un deles é, inda que non quita para que todos os demais aspectos que nos ocupan e nos preocupan ao longo de toda a nosa tempo profesional e incluso persoal, pois estén presentes e estén ocupando tamén moitas das sesións e sobre todo as sesións bueno, en que nos poñemos en contacto uns cos outros e falamos daquilo que nos preocupa e nos gusta tamén. Vamos a falar tamén do que nos motiva e nos ilusiona, e por eso estamos aquí tamén. Ben, pois este eixo, decía, que vai ocupar esta mesa, que vai verse representado nesta mesa, é o da competencia informacional. É dicir, unha das funcións ás que facía referencia José Antonio Camacho como fundamentais e que sabedes que desde a Dirección Xeral se ven apoiando especificamente, posto que na convocatoria do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares é unha das requisitos que se teñen en conta para poder, digamos, avanzar no tema no modelo de biblioteca, e aquelas bibliotecas que van entrando, que teñen maior valoración, que van entrando no plan de mellora, son aquelas que polo menos están empezando a traballar co seu alumnado neste ámbito, no ámbito da formación de usuarios e educación documental. Si soamente se trata dunha biblioteca que está todavía nunha fase anterior, que é aquela na que era moi necesaria, foi moi necesaria, pero era a fase do fomento da lectura única e exclusivamente, ou da xestión e o préstamo, pois evidentemente ten menos valoración e, por tanto, todavía queda un pouquiño de camiño por andar. Ben, temos a sorte de ter connosco a dous compañeiros da rede de bibliotecas escolares, Beni e Carmen, que Carmen Cancela, que despois vos presentarei, e tamén temos a sorte, e ademais lle agradecemos moitísimo, a Ana Blasco Olivares, que estea con nós, ven de Barcelona. Ana é unha muller que onte tiña o pé posto en dous acontecementos importantes, se falamos a nivel do Estado, en relación coas bibliotecas escolares, porque onte remataban onte as xornadas de bibliotecas escolares catalanas, nas que ela tuvo participación tanto na organización como despois nas docencias e na presentación de traballos, e pola tarde pois puxo o pé no avión para virse a iniciar hoxe connosco pois estes encontros do plan de mellora. Ben, Ana é unha profesora e documentalista. É curioso que esta mañán as dúas persoas que, digamos, as que lles encargamos as ponencias de maior calado, ou polo menos de máis tempo, pois teñen esa doble función. Son docentes e ao mesmo tempo teñen estudios de documentación. Por tanto, tamén estamos falando de unha formación interesante e seguramente marque tamén un futuro, non? Sexa cal sexa a formación inicial, en todo caso, non? Actualmente traballa nun centro de profesores, CRP de Sarrià Sant Gervasi, de Barcelona. Participa no programa Puntedu, que sabes que o programa Puntedu é o programa catalán para a mellora das bibliotecas escolares, chamaronlle así desde o primeiro momento, tanto na elaboración de materiais didácticos como na formación do profesorado de ese programa. Tamén participou na elaboración do Plan de Lectura Catalán e, bueno, tédelo aí no dosier que vos presentamos. Coordinou tamén un grupo de traballo que acaba de presentar xustamente os resultados do seu traballo nestas xornadas de bibliotecas catalanas sobre a Biblioteca Escolar 2.0. É unha das persoas que de referencia tedes visto o seu nome ao lado de outra persoa que ten estado con nos varias veces, amiga común, que é Gloria Durban, e con ela ten elaborado e traballado moito, reflexionado e elaborado que de forma xenerosa que poñen a disposición de todos nós materiais en relación coa competencia informacional do alumnado, que é do que nos vai a falar ela, e xa non lle roubo ningún tempo máis. Gracias, Ana. Esto lo tienen que descongelar. Vale. Buenos días, gracias, Cristina, y bueno, muy contenta de estar aquí a pesar de que haya tenido que ser de oca a oca y tiro porque me toca, porque no pasa a menudo y justamente que hayan coincidido dos encuentros, pues es curioso, ¿no? Deja de ser. Pues bueno, yo encantada de poder estar aquí con una gente tan amable y a las que sepáis que desde Cataluña siempre se toman como referencia las bibliotecas escolares de gallegas. Parece que aquello que los vecinos lo hacen mucho mejor que nosotros mismos, ¿no? Pues así nos pasa muchas veces, ¿no? Siempre miramos con sana envidia. Bueno, a mí me han encargado hablar un poco de esta gran eje, un eje importante para las bibliotecas escolares, que ya antes habéis oído cuando estábamos presentando anteriormente el tema de la alfabetización informacional. Veréis que nosotros hablaremos de competencia informacional, en el fondo es lo mismo, simplemente es porque lo integramos dentro del modelo competencial de la LOE. Entonces, cuando le damos una perspectiva educativa, decidimos ya hace tiempo hacer lo mismo que hacen las bibliotecas universitarias, que hablan de competencia, no hablan de alfabetización, porque la entendemos como una de las competencias básicas de la LOE, no una, sino recogida entre las diversas competencias básicas. Pero el contenido, pues, es parecido, excepto en esta parte curricular, que es en la que nosotros incidimos. Los modelos de alfabetización muchas veces vienen del mundo bibliotecario y los modelos que nosotros trabajamos lo que hacen es incorporar la vertiente curricular de la enseñanza obligatoria. Entonces, esa es la pequeña diferencia. Entonces, a ver si no me hago un lío. Vale, muy rapidito, así solo para situarnos, unas pequeñas preguntitas que seguro que os las habéis planteado, solo para entrar en materia, como plantearnos cómo es nuestro mundo hoy en día. Y veis este gráfico que probablemente lo habéis visto del ciclo de la información cada 60 segundos, ¿no? Simplemente todo lo que se produce hoy en día en todo tipo de redes cada 60 segundos. O sea, ya vemos, ¿no?, cómo es nuestro mundo hoy en día, es bastante complejo, con una cantidad de información extraordinaria. Este exceso de información, ¿qué significa? ¿Cómo lo valoramos? ¿Cómo nos lo tomamos? Sobre todo nosotros, que no hemos nacido dentro de este mundo, sino nacimos antes y nos ha venido como una avalancha. Nos hemos tenido que, ¿no?, enfrentar a él. ¿Qué significa para nosotros? Ta, lío, caos. ¿Lo vemos así? Pues puede ser, probablemente. Probablemente. No sabemos muy bien ni para dónde vamos, ni para dónde venimos, cómo empezamos, por dónde seguimos. ¿Lo vemos como una amenaza? ¿Nos sentimos amenazados? ¿Intentamos replegarnos, alejarnos de él? Porque hay tantos recursos, tantos inputs, vemos a nuestros alumnos pegados a la pantalla a veces, nos da miedo que se conviertan en una especie de monstruos, o lo vemos como una oportunidad. Yo quiero ir un poco por aquí para tomar la parte positiva, es decir, es un reto, es fundamental y nos viene de nuevo. Nos viene de nuevo porque no hemos crecido en este mundo. Entonces, esta necesidad de orientarnos en este caos informacional, pues lo vamos, claro, nosotros somos adultos y lo podemos ir apartando. Podemos decir: aquí lo dejo, mira, esto no lo quiero, esto no me interesa, uy, uy, yo veo demasiadas aplicaciones, yo me quedo con esto y no quiero saber nada más. O no, o decimos: bueno, a ver, no, voy a tomarme esto en serio y lo voy a utilizar como una oportunidad. Una oportunidad para aprender a filtrar, aprender a saber distinguir, aprender a encontrar el grano entre la paja. Es decir, eso es un poquito lo que intentamos con los programas y con los diseños que hemos trabajado de competencia informacional, al menos en Cataluña, que es lo que yo conozco más directamente. Ya digo que no es fácil, que es una cosa de ir poquito a poco. Yo sé que vosotros estáis en el primer año, entonces nosotros en Cataluña también el programa formativo de bibliotecas son 3 años. El primer año es un poco la iniciación general, el segundo año es cuando trabajamos este tema. Y entonces yo siempre que hago las presentaciones a las personas que vienen por primera vez les digo: esperad, no os asustéis porque estáis empezando, tranquilos. Yo ahora os hablo de cosas de futuro. A lo mejor ahora vosotros estáis demasiado preocupados configurando un espacio que todavía no tenéis claro, que estáis catalogando, que estáis peleándonos con los programas que tenéis de ayuda, y esto dice: "Ostras, ahora yo no tengo tiempo de plantearme esto". Bueno, ya llegará, es decir, poquito a poco y paso a paso, pero que ya os vaya sonando que una vez que la biblioteca más o menos la tengáis organizada un poquito y montada, viene esa parte curricular, didáctica, sin la cual no tiene sentido la biblioteca escolar, porque no es una biblioteca como la pública, donde podemos, no, es una herramienta al servicio del currículum y así la tenemos que entender y así la tenemos que ir trabajando. Entonces, ahora yo lo que os diga, por favor, tomadlo como una cosa de calma, de familiarización, de no asustaros, ¿eh? Bien, seguimos. Yo os sitúo muy rápidamente un poquito de nuestra historia, de cómo empezamos, es muy breve, ¿eh?, para entender un poquito cómo hemos llegado hoy en día. ¿Qué entendíamos por competencia informacional? Que entonces, bueno, se la llamaba informatización, alfabetización informacional en el 1998, cuando sale por primera vez la definición de la ALA, que es la primera vez que está recogida, la Asociación Americana de Bibliotecas Escolares. Veis, ya lo podéis leer vosotros mismos, ¿eh?, no hace falta que yo os lea la diapositiva. Os he marcado dos palabras, habilidad y capacidad. ¿Por qué? Porque luego nosotros el modelo lo vamos evolucionando a centrarnos en estas palabras, ¿eh?, en habilidades, capacidades, que es lo que crean la competencia. Esto era, veréis que un poco más tarde que seguimos, no cambia mucho. Aquí es, antes también se ha hecho mención a la de la Declaración de Praga, ¿eh?, y que hemos avanzado. Hemos avanzado, la palabra habilidad se repite, hay una palabra nueva que no estaba en la otra definición, que es crear. No solamente es identificar, localizar, evaluar y organizar, sino que se incorpora la palabra crear. Y alerta, porque esta palabra tiene su miga, ¿eh? Es decir, avanza un poquito. A partir de esta Declaración de Praga, el concepto de competencia informacional, ALFIN o como le queramos llamar, avanza un poquito. Y llega la LOE en el 2006 y cómo esto se refleja. Pues para la LOE, que la incluye dentro de una macrocompetencia llamada tratamiento de la información y competencia digital, lo cual nos ha creado mucha más confusión que ayuda, porque ha permitido que se confunda, al menos en nuestras tierras, con la competencia digital y que a veces quede como subrogada, con lo cual no ha ayudado mucho a la comprensión, pero la definición que hace la LOE es clara, es la interpretación que después se hace de las diferentes maneras. Vemos que la LOE sigue insistiendo es que consiste en disponer de habilidades, es decir, la palabra habilidades sale en todas las definiciones. Buscar, obtener, procesar y comunicar. Y aquí ya, en vez de crear, se habla de transformar en conocimiento. Bueno, transformar en conocimiento es lo que desde que la LOE lo indica vamos diciendo siempre. Nosotros más o menos transformar en conocimiento entendemos que puede ser sinónimo de crear un conocimiento nuevo. ¿Qué incorpora, según la LOE? Pues desde el acceso a la transmisión, todo tipo de soportes, y cuando dice todo tipo de soportes, está incluyendo el soporte impreso, no solamente el digital. Pero luego, por otro lado, la competencia deriva a veces a entornos exclusivamente digitales. Nosotros hemos de tomar siempre el punto medio y saber que la competencia informacional no es igual a la digital, porque nosotros trabajamos en todo tipo de soportes y en unos enfoques curriculares que tocan otros aspectos como son la investigación, como son otros temas que no son tan específicos de la digital. Y hemos de tener clara la diferencia para complementarlas y trabajarlas, que no se queden una o la otra. Bien, ¿qué nos pasó en Cataluña? Que ya habíamos iniciado el programa de Bibliotecas Punedo, hacía un año ya o dos. Ya en este año, en el 2007, empezó la formación de competencia informacional. Es una formación que se sigue haciendo, que ya lleva unos cuantos años, en la que tuve yo la suerte de, bueno, supongo que por el hecho de ser docente y como tenía documentación y era referente de bibliotecas de mi centro de profesorado, pues dijeron: "Ah, pues tú nos puedes ayudar". Y entonces tuve la suerte de colaborar haciendo materiales, haciendo la formación, con lo cual yo agradezco mucho porque aprendí muchísimo y lo que aprendí lo he podido seguir revirtiendo en aprender más. En el 2007 se hace esta formación, que era el segundo curso, por eso pone Biblioteca Escolar 2. Y se partía de la elaboración de este plan de lectura de centro que ha llevado muchos años elaborándose y que en realidad oficial, oficial, no sé si nunca llegará a salir, a lo mejor algún día, pero se ha ido trabajando siempre en todas las formaciones de los programas de PUNEDU. Es el último año, el tercer año es el año que se trabaja el plan de lectura. El primer año es conceptos generales, el segundo es competencia informacional y el último es el. Entonces, yo lo que he trabajado siempre es en esta parte de la competencia informacional, que la trabajamos a partir de los trabajos de Gloria Durban en este modelo que llamamos de tres fases, ¿no? Que en la fase inicial de buscar y recuperar la información, la de tratarla y la de comunicarla. Esto fue en el 2007. Luego, en el 2011, tenemos un avance, nosotras. Fue que tuve la suerte, yo me considero muy afortunada, de poder trabajar también con Gloria en la elaboración de un libro que publicamos, yo lo siento porque está en lengua catalana, se dijo que se iba a traducir, pero como todo el mercado editorial y todos los mercados son todos fatal, se quedó ahí, donde plasmamos ya muchas de las propuestas mucho más estructuradas y organizadas. Sobre todo, lo que hicimos fue un rastreo intenso y intensivo de la LOE, de todos los contenidos de la LOE y relacionándolos con la competencia informacional, de manera que los centros no tuvieran que inventarse nada específicamente nuevo, sino que con las mismas programaciones que ya existían pudieran seleccionar todos aquellos contenidos que les facilitábamos para que ya lo pudieran integrar desde la biblioteca o desde el centro. Además del libro, también tuvimos la suerte de, como el libro era en papel y parecía que esto tenía que tener un formato digital, de traspasarlo todo a una página web que, bueno, también está en catalán, pero con los traductores. Intentamos tener recursos para algún día ir traduciéndola, pero que nunca tenemos tiempo. Vamos siempre, como esto ya lo hacemos fuera de horas, como una ONG, pues damos lo que damos. ¿Y qué más? Seguimos avanzando. El modelo de estas tres fases, ¿qué característica tiene distintiva, aparte del soporte y del enfoque curricular? Clave, esto es clave, que está centrado en un tipo, en enseñar al alumno a trabajar con la búsqueda libre, pero pautada en la web. Lo cual nos lleva a hablar de los tipos de búsqueda en la web. Nosotros, en los trabajos que hemos hecho, hemos distinguido que hay básicamente tres tipos de búsqueda que trabajamos habitualmente con los alumnos. El último no lo trabajamos habitualmente, el último sería el de adulto. Lo que llamamos la búsqueda guiada, que seguramente los familiarizaréis porque hay actividades como las webquests, las cazas de los tesoros, que son de este estilo, es decir, ayudan a los alumnos a familiarizarse con los recursos. Pero las fuentes están ya preseleccionadas. El alumno no tiene que elegir, ya se le da, se le dice, busca información de este tema, pero es un busca de información un poco equívoco, porque en realidad lo que hace es clicar un enlace y explorar y buscar dentro de ese texto la información que necesita. Pero eso no es aprender a buscar con un buscador en el mundo de Internet fuentes fiables y fuentes útiles para lo que necesitamos. Es un primer paso, es algo que nos ayuda, pero ahí no nos podemos quedar, hemos de avanzar. Entonces, lo que nosotros proponíamos, ese avance, era buscar estrategias para ayudar a la búsqueda libre, es decir, cómo nos enfrentamos con los alumnos a partir de la edad que se pueda, claro, porque no en todas las edades es posible, ¿no?, a partir de la edad que se pueda, a ya pensar palabras clave, buscar palabras clave, elaborar una estrategia, escribirlas en un buscador y a ver qué me devuelve, qué recupero y saber analizar si eso es útil, si me sirve, si no me sirve, cómo sé si la fuente es fiable, qué criterios aplico. Es decir, nosotros nos hemos centrado en esta parte, en el modelo que presentamos. ¿Para qué? Para llegar a la última, que sería la búsqueda autónoma, como personas formadas, libres y que ya dominamos el tema, que ya, pues no, lógicamente, pues eso, a un bachillerato es donde ya tendríamos que aspirar a que existiera eso. Por tanto, nosotros esta búsqueda libre pautada, pues la centramos iniciada a mitad de primaria y sobre todo en la ESO, lógicamente. Bien, este modelo que yo os explico, pues planteamos Cómo evolucionar desde iniciarnos en búsquedas guiadas, donde ya le damos a los alumnos la mitad del trabajo hecho, hasta a otros tipos de trabajo donde les enseñamos a ir un poquito más allá. Entonces, esto nosotros creemos que hay que combinarlo bien, ¿no? Por ejemplo, pues en primaria, pues lógicamente puede tener más peso la búsqueda guiada e ir iniciándonos en búsquedas libres pautadas. En la ESO entendemos que las búsquedas guiadas ya tienen que ir perdiendo peso y aumentar las otras. De manera que ya en el bachillerato, pues ya podamos avanzar hacia las búsquedas autónomas. Es decir, que nada es excluyente, siempre las podemos ir combinando, pero lo que no podemos hacer es solamente creer que porque hagamos búsquedas guiadas somos competentes informacionalmente, porque no es. Bueno, en 2012 seguimos, ya acabo, ya me pongo al día, ya estoy llegando. En este modelo avanzamos todavía más hacia una articulación más detallada a través de la publicación de un artículo con Gloria Durban en la Revista Española de Documentación Científica, que este sí que está en castellano, que aquí veo que el número monográfico no lo pone, pero es el 34, por si alguien está colgado en línea, por lo tanto, si alguien tiene interés, está todo el modelo explicado en castellano, por lo tanto, allí encontraréis todas las bases que necesitéis. Esta concreción detallada de este modelo, que habíamos seguido siempre de tres fases, le hacemos evolucionar hacia un modelo que es el mismo, pero mejorado, que le llamamos 333. Los puntos en realidad son el punto de la multiplicación, ¿eh? 3 por 3 por 3, sabéis que se pone en los productos, se pone también el punto. ¿Qué tiene de diferente? ¿Qué tiene de nuevo? Lo que llamábamos fase 1, nosotros ya hemos llegado a la integración total competencial. Ya que yo os había señalado aquellas palabras en rojo, habilidades, capacidades, tal, porque era para ir llegando ahí. Nosotros estamos hablando de una competencia y una competencia tiene que tener, pues, sus capacidades, sus habilidades y sus destrezas, que según buscamos información en Internet son los componentes que definen una competencia. Entonces, nos dimos cuenta que no tenía mucho sentido hablar de fases porque como que no ligaba con el entorno curricular. Y estudiando bien el problema, cuenta que en realidad podíamos hablar de tres grandes capacidades, lo que antes le habíamos llamado la fase 1, por tres habilidades importantes y por tres destrezas básicas. Ahora las vemos. Tenemos aquí, vemos, por ejemplo, si cogemos la capacidad 1, que sería la antigua primera fase, la fase de búsqueda, nosotros todas estas tres grandes capacidades las hemos distinguido en tres habilidades principales que a su vez tienen tres destrezas. Por eso le llamamos 3 por 3 por 3. ¿Eh? Se despliega. Ya en este artículo del 2012 planteamos esta articulación para ir siguiéndola y ayudar a los centros de una manera tranquila y pausada. Tiene seis niveles y entonces, pues vamos, cada uno, pues, puede ir situando los seis niveles. Yo ahora los explicaré muy rápido. El primer nivel se explica esta estructura competencial, o sea, es el más teórico. El segundo nivel identifica las competencias básicas de la LOE dentro en este esquema. El tercer nivel ya los contenidos y los objetivos, siempre hablando de la LOE, de lo que está en los currículos oficiales. En el nivel 4 ya aportamos nosotros nuestra secuenciación de este modelo, una orientación de en qué niveles, en qué momentos trabajar cada cosa. Damos ideas en el nivel 5 un poco para una evaluación a nivel de centro y en el nivel 6, pues, ya vamos ofreciendo pautas, ayudas y guías y vamos trabajando lo que podemos. Nosotros, siempre que hacemos esta formación para bibliotecas, quiero hacer un alto, enseguida las personas referentes, o como les queramos llamar, nos dicen: "Esto es muy interesante, pero es que esto lo tendría que oír todo el centro". Y claro, es que es verdad, lógicamente, ¿no? La competencia informacional es una formación innovadora a nivel de todo el centro, porque abarca todas las materias, todos los contenidos. El bibliotecario que está como referente en su centro dice: "Yo, esto sin la complicidad del centro, yo no puedo llevarlo a cabo". Bueno, tranquilos, hay dos vías. La vía de que estamos un poco solos y podemos hacer a lo mejor algo, un poquito, pues vale, tranquilos, hacemos lo que podamos. La vía de que intentamos traspasar a nuestro claustro: "Oye, es que esta formación que a mí me han dado, yo considero que es muy interesante y que hay que La tiene que oír todo el claustro, sea por una breve charla de claustro. Nosotros muchas veces vamos a claustros a explicar, nos llaman y tal. Si el equipo directivo está interesado, es fácil, se avanza. Y a veces es todo el claustro que tiene interés y que tiene interés en trabajar. Entonces es cuando puede funcionar mucho mejor, porque se combina muy bien con la biblioteca, cada uno desde las materias y la biblioteca desde sus posibilidades, y entonces es cuando realmente tiene sentido, porque, claro, si no, la biblioteca puede orientar en determinados procesos, pero no puede llevar ella sola todo este tinglado, o sea, que no os asustéis, o sea, que si estáis, que lo podéis hacer poquito a poco, y si podéis ir contagiando a vuestro claustro, pues mejor que mejor. Bien, lo que es la estructura, que hablábamos muy rápido. Hemos hablado de grandes capacidades, que como veis son las tres, la búsqueda, el tratamiento y la comunicación, que se multiplican por tres habilidades: plantear, la primera, localizar y recuperar, en esta primera, analizar, interpretar y procesar, en la de tratar la información, crear, ya veis que nosotros hablamos de crear, ¿eh?, transformar la información en conocimiento y compartir y aplicar en la última. Esas son las tres habilidades, o sea, 3 por 3 tenemos 9 ahora. Y ahora venimos a las destrezas. Cada una de estas habilidades también tiene tres destrezas principales. Yo os las voy colocando, porque si no las leéramos todas, ¿veis? Queda con una florecita muy mona. 27, no sale. Evidentemente, no, esto no es que la persona responsable de biblioteca tenga. No, la persona responsable de biblioteca se queda en la primera, en la capacidad 1, ¿eh?, porque es en la que se tocan los temas más relacionados con la biblioteca. También puede colaborar en las otras, depende de cómo sea la relación aulas-biblioteca con su centro, pero no tiene que angustiarse, que ella no, es el centro, el resto de las aulas los que tienen que a partir de colaboración, o sea, sin una colaboración es difícil. Sí que podremos hacer cositas pequeñas en la biblioteca de formación de usuarios y tal, pero no traspasaremos las fronteras del centro. Entonces, tranquilos, aquí veremos, pues, algunas de estas habilidades, sobre todo la que pone localizar y recuperar, son las que hacen más incidencia en el trabajo que podéis hacer desde la biblioteca. Del resto, es conocerlo, es saberlo y en la medida que podáis contagiar a vuestros claustros, pues avanzar más. Bien, bueno, nosotros tenemos estas pautas que las tenéis, las tenemos colgadas, yo os pongo aquí uno donde están detallados las capacidades, las habilidades, las destrezas y luego aún están subdivididos unos niveles más pequeños de indicadores de estas destrezas. De manera que si nosotros nos situamos en el de localizar información, aquí nos situamos en los que nos tocarían más en la biblioteca. Sobre todo, conocer la que pone 1B1, conocer los recursos informativos, comprender formatos y soportes, conocer las fuentes de información, conocer herramientas de búsqueda, conocer lenguajes de búsqueda. Seguimos, escoger fuentes, escoger palabras clave, identificar herramientas. Estos son los planes o los puntos que desde la biblioteca serán los que en un futuro podríamos ir tratando. En los temas de tratar la información y de comunicar, pues ya los dejaríamos para cuando podamos ampliar todo esto un poco más a nivel de centro. Las competencias, un poco que nosotros decimos que siempre seguro, seguro que están implicadas cuando tratamos este tema, básicamente son estas cuatro. No quiere decir que haya más, pero estas seguro que estarán, ¿eh? Las de aprender a aprender, porque hablamos siempre de proyectos de investigación, en principio, muchas veces, con lo cual hay implicado aprender a aprender, de autonomía e iniciativa personal, lógicamente la competencia de tratamiento de la información, pero fundamental la competencia lingüística. ¿Por qué? Porque sin competencia lectora no hay competencia informacional. Podemos hacer cosas con los alumnos de educación infantil, algunas pequeñas iniciaciones, pero hasta que realmente no hay un poco de dominio de la codificación y decodificación del texto, un alumno no se puede enfrentar al mundo de la información en el sentido amplio. Entonces, la competencia lectora es fundamental. No puede plantearse la biblioteca escolar, perdón, la competencia informacional si no va al lado una competencia lectora. Bueno, el siguiente nivel, estamos ya en el 3, donde un poco tenemos recogidos todos estos objetivos y contenidos de la LOE. Veis aquí nosotros los hemos situado en relación a las capacidades, la de plantear, la de localizar, la de recuperar. Y estos contenidos que yo no sé si se leen, no sé, no es la, supongo que esto lo colgaréis, tampoco, como es muy pequeño, no, la idea tampoco era que lo leyerais, ¿no? Simplemente son contenidos extraídos de la LOE y no sé si al final veis que hay entre paréntesis unas siglas que pone LC, MA, esas son las materias, ¿eh? LC, en nuestro caso es lengua catalana, supongo que en vuestro caso sería LG, me imagino, matemáticas, es el MA, MNS es el medio natural y social, es decir, nosotros lo que hemos ido es buscando de las diferentes materias y optimizar el uso colocándolo para que tenga un sentido en relación a la competencia informacional. Y lo hemos ido haciendo para los diferentes niveles. Yo aquí solo os pongo el de sexto de primaria, pero lo tenemos también para inicial, para la ESO, todas son pautas que tenemos colgadas en nuestra web, que publicamos en el libro y que nos pueden ayudar a hacer pequeños mapas, de decir, cogiendo el currículum de base, que puedo ir trabajando. Bueno, este sería un caso de la ESO, ¿eh? No me entretengo. Pero veis, aquí tenemos CN, Ciencias Naturales, CS, Ciencias Sociales, cuando es LCC es Lengua Catalana y Castellana porque es común, o así. Ya, bueno, seguimos, estamos ya en la secuenciación, en el nivel 4. Eso es un ejemplo de los modelos que estamos creando, un poco, siempre cogiendo estas mismas capacidades. Y, por ejemplo, aquí tenemos la 1, plantear una búsqueda de información, y las dos primeras habilidades, la de identificar y la de concretar las características. Y entonces vamos diciendo, ves, nos ayudamos con estos colores, de decir, bueno, si está en rojo es que esto todavía no puede trabajarse en educación infantil, que veis que pone EI, porque todavía no están maduros. Si está en amarillo, ya podemos empezar a tratarlo de manera colectiva, para que vayan oyendo el tema. Y si está en azul, ya podemos empezar a que individualmente hagan algo con nuestra ayuda. Y teóricamente cuando está en verde ya habría de tener una cierta autonomía el alumno. Como veis aquí, en primaria hay muy poco verde, o sea, mucha más ayuda, ¿no? Si pasamos a secundaria, este sería un ejemplo, pues ya hay mucho más, se supone que los alumnos van avanzando, ¿no? Entonces, eso es un soporte para que nadie se angustie y piense: "Yo esto no lo puedo hacer en mi etapa, esto es muy difícil". No, tranquilos, porque a lo mejor simplemente lo haces de manera colectiva, con una pizarra digital, muestras el procedimiento y vas un poquito preparando el tema. Yo no sé cómo voy de tiempo. ¿Voy bien? Vale. Bueno, cuando ya tenemos esto un poquito más maduro y el vocabulario nos suena un poquito, también tenemos unas pautas que se crearon para el plan del el último curso, antes de preparar el plan de lectura de centro, en lo que tocaba la competencia informacional. Los alumnos de tercer año, cuando ya están un poquito más maduros, se les pide que lo trabajen en sus claustros, con unas pautas de evaluación que ellos teóricamente, para poder elaborar ese plan de lectura, tendrían que plantear a sus claustros, ¿no? Y entonces hacen preguntas de este tipo para ir trabajando las diferentes capacidades, ¿no? Nosotros aquí hay unos grados, veis que pone 2, 3, 2, 3. Eso significa, está en relación con aquellos, si pones, es por ejemplo 0, es que no les toca en aquel nivel, ¿no? Si pone 1, es que están en el nivel de iniciarse, de oír. Si es 2, en el de empezar a trabajar individualmente con ayuda, y el 3 ya con cierta autonomía, ¿no? Entonces, esto es para orientarnos. Nos dice cuál es, o sea, se plantea en el claustro cuando tenemos que identificar una necesidad de información, se plantea en un proyecto de manera que signifique una búsqueda o situación problema, es decir, lo problematizamos. Entonces, bueno, aquí los profesores simplemente han de reflexionar sobre este tema y decir si lo hacen a veces, a menudo, nunca, o simplemente les dan el trabajo, el enunciado y no hay ninguna. Entonces, se plantea a los alumnos qué sabemos y cómo podemos saber más. Se plantea que busquen cuál es el tema principal de eso que se les dice. Se les plantea que busquen conceptos clave dentro de ese enunciado inicial que sirve. Entonces, bueno, esto es una pauta para que el centro, pues, pudiera ir madurando el tema y ver un poquito, pues, cuáles son los puntos que fallaban más y que necesitarían como más atención o formación posterior. Bueno, estos son los grados, esos grados que ponía al lado, ¿no? El grado 0 es el grado que simplemente es acercarnos, pero que no hay que evaluar, ¿eh? El de familiarización, el de iniciación y el ya de profundización. Luego ya llegamos aquí ya a las pautas, ya a los instrumentos un poquito que hemos ido elaborando, ¿no? Entonces, uno de los instrumentos que es para trabajar y ahora son un poco enfocados a ayudar a las bibliotecas a trabajar esto, son los mapas de fuentes de información y entornos, ¿no? Yo os he dicho, por ejemplo, centraros cuando hablamos de la localización, de la capacidad de localizar, porque es una de las que más podéis trabajar desde la biblioteca, ¿no? ¿Qué nos puede ayudar? Pues nosotros elaboramos, por ejemplo, este es un mapa conceptual sencillo, que nosotros cuando sugerimos a los centros, pues que lo amplíen en la biblioteca, que lo trabajen, le llamamos el nivel 0, que es como el más sencillo, ¿no? Para trabajar a lo mejor con alumnos de educación infantil o educación primaria, porque todos son dibujos, no importan mucho las letras, ¿no? Simplemente les planteamos un poco dónde puedo encontrar, bueno, aunque estén en catalán lo entendéis, ¿no? Me imagino, no es muy... ¿Dónde puedo encontrar la información? Y les damos unos dibujos, ¿no? En el aula, en la biblioteca, en la escuela, en internet, en casa, y ellos simplemente redondean donde creen o lo señalan, no es muy complicado, ¿no? Pero sirve para empezar a pensar, porque siempre la primera pauta para localizar información es pensar dónde puedo encontrarla, dónde me dirigiré, y porque si no hacemos esta reflexión, luego no avanzaremos. Entonces, luego, también les planteamos otra pregunta que ya va más encaminada a los soportes y los formatos. ¿Dónde se guardará esta información que yo busco, ¿no? La que a mí me interesa? Entonces les hablamos, sin pretender que les quede, simplemente de la palabra documentos, ¿no? Para que les vaya quedando. Entonces, los documentos, pues, pueden ser imágenes, pueden ser libros, pueden ser DVDs, pueden ser webs. Vamos, o sea, unos pequeños conceptos ayudados por estos mapas conceptuales. Bueno, nosotros tenemos elaborados hasta el nivel de dificultad 6, como veis aquí, hay siete. Entonces, no los hemos etiquetamos porque pensamos que los ofrecemos a los centros que les interesen y que los utilicen donde les interesa. A lo mejor un mapa de nivel 0 en un centro no se lo plantean hasta segundo de primaria o hasta el ciclo, y cuando tú a lo mejor, pues, piensas que les iría mejor el 1, pero bueno, para ellos no. Entonces, los últimos, ¿no? Los de ya de 5 y 6 ya no tienen dibujos prácticamente, sobre todo el último, ¿no? Los primeros tienen mucho más soporte de dibujos y lo que va cambiando, no sé si se ven los dibujitos, aunque sean pequeños, es que ampliamos los conceptos que hay dentro. Pues ofrecemos más soportes, más formatos, más conceptos de base, más fuentes, más complicación, ¿no? Se supone que si los van trabajando pautadamente, pues vamos incorporando conceptos. Y ya de aquí, por ejemplo, este es un ejemplo de nivel 2 que ya podría servir, pues, para un ciclo medio o un ciclo superior, depende, donde ya no solamente, la pregunta sigue siendo la misma, dónde puedo encontrar la información y dónde está contenida. Y aquí hablamos de lugares ya, ¿no? De lugares donde la puedo encontrar, diferenciando la escuela del mundo exterior, porque antes en el primer mapa habíais visto que daba igual, era todo un tal. Y aquí ya decimos, bueno, en la escuela pues la podemos encontrar en el aula, porque podemos tener ordenadores o podemos tener a lo mejor libros, en la biblioteca del centro y siempre en Internet, claro. Lo mismo que en casa, que si salimos afuera, pues podemos ir en la biblioteca pública. O sea, son mapas para reflexionar, para ir guiando a aprender a usar estrategias de búsqueda de información. Y bueno, lo mismo pasa con las fuentes de información, que se van ampliando, les vamos introduciendo nuevos conceptos. Aquí este ya sería un nivel 4, ya como veis ya está más, ya se complica más, ya hablamos de documentos, tipos de documentos, textuales, gráficos, audio, porque ya se supone que estamos con alumnos, pues a lo mejor que son ya de ciclo superior, o depende de cada centro cómo se lo adapten, ¿no? Y ya empezamos a hablar de fuentes de información. Hasta ahora no habíamos utilizado la palabra fuentes. Decíamos, ¿dónde puede estar contenida la información? Y ahora ya aquí, a partir del mapa de nivel 4, ya empezamos a hablar de la palabra fuentes. Y hablamos de fuentes primarias y fuentes secundarias, porque aquí ya estamos en el paso hacia la ESO, ya es de los niveles finales. Bueno, aparte de estas pautas, que son para ayuda, sobre todo, pues para que en las bibliotecas puedan utilizarlas y les sirvan de ayuda para trabajar con el alumno esto, también hemos elaborado pautas que sirvan de base a los profesores. Si también en combinación con ayuda del bibliotecario inician un proyecto, sirvan para guiar al alumnado a sistematizar esto. Y la idea es la misma, ¿no? También tenemos ocho niveles de dificultad que se pueden adaptar a donde nosotros nos interese, desde el más básico, que sería el 1 que tenéis aquí, que sería, pues, para educación infantil o ciclo inicial, hasta los más complejos, que veis que prácticamente ya no tienen imagen, que ya son para los segundos, o el segundo ciclo de la ESO o así. Entonces, aquí ya un poquito vamos pautando complementariamente con los mapas el trabajo que hacemos con los alumnos. Por ejemplo, partimos del más sencillo, que es el que podría ser para educación infantil o ciclo inicial, y hay tres preguntas, ¿no? ¿Qué busco? ¿Dónde lo busco? ¿Y qué he encontrado? Y ves que esto va relacionado con los mapas que ya hemos visto antes, ¿no? Entonces, a partir de la reflexión de los mapas, ellos tienen que definir algún tema que están tratando. Si es un proyecto de delfines o lo que sea, pues a lo mejor simplemente escribir la palabra delfín, eso ya depende de cada centro como lo quiera, ¿no? Pero es empezar a focalizar un tema, a definir, a saber cuál es el tema principal, es nuestra manera de empezar a trabajarlo ya desde educación infantil. Y la manera un poquito de decir qué, no, qué documentos necesito, dónde puedo encontrar ese tema, si en periódicos, si en libros, es empezar a iniciar ese proceso. Luego, un poco los lugares de dónde lo encontraré en casa, lo encontraré en el ordenador, y entonces un poquito aquí dejamos un espacio para que lo puedan escribir con ayuda del maestro, escribiéndolo o cada centro según cómo trabaje la lectoescritura y cómo le vaya mejor, y luego un poco se ha hecho el proceso. Normalmente nosotros en educación infantil siempre decimos que se centren en búsquedas de imágenes, luego, pero cada centro evidentemente puede hacer lo que quiera, ¿eh? Si trabajamos un proyecto, pues, de vegetales, pues a lo mejor pensamos, vamos a pensar palabras sobre, que serían las palabras clave, ¿no? Y decimos, pues, no, zanahoria sería muy complicado, ¿no? Pero bueno, lechuga, yo qué sé, cualquier vegetal, buscar palabras sencillas, pensar cuatro y luego, pues, ayudar de alguna manera con pequeños rincones en la biblioteca o con ayuda del maestro o colectivamente en la pizarra digital, pero con los niños viendo, vamos a introducir la palabra, pues, lechuga o manzana o limón, y si ellos no lo pueden hacer, pues con ayuda de la profesora, a ver qué encontramos, ¿no? Entonces, que ellos vean cómo en el buscador se introduce esta palabra y da unos resultados que son imágenes. ¿Cuál seleccionamos? Esta nos gusta esta. Hay diferentes maneras de hacerlo, ¿no? Hay centros que sí que tienen ya rincones donde tienen una ayuda y los niños pueden, y otros, pues, que lo hacen todo colectivamente. Nos gusta esta, nos gusta esta, nos gusta esta, pues estas son las que ponemos. Hemos seleccionado estas imágenes para nuestro proyecto y las pegaríamos en el resultado final. O sea, sería un ejemplo muy sencillo de cómo empezar a plantear esto en una educación infantil o un ciclo inicial. Ya avanzando un poco más, en un nivel 2, que ya podría ser para un ciclo medio o así, ya tenemos un poquito más de preguntas, ¿no? Ya que tenemos que definir un tema, pensar en un producto, porque es una de las fases cuando si nosotros cogemos toda aquella secuenciación de capacidades que habíamos visto y habilidades, todas estas pautas están relacionadas con eso, ¿no? Pensar un producto que puede ser, ¿qué haremos con esta investigación? Haremos un mural, escribiremos un texto, una exposición, entonces los niños no tienen que escribir, simplemente seleccionan el producto que se haya decidido, ¿no? ¿Qué tipo de información necesito? Pues necesito una imagen, necesito una explicación, busco una canción, busco un vídeo, ¿eh? Les vamos ayudando con imágenes para que sea simple. Son más que nada pautas para ayudar a reflexionar y hacer los pasos uno detrás del otro. ¿En qué fuentes lo encontraría? Sí, ya estoy acá, ya acabo. ¿En qué fuentes lo encontraría? ¿En qué entornos? Y aquí veis que los resultados, pues, ya pueden empezar a escribir algo, ¿no? Si hemos dicho que buscaríamos, hemos marcado que buscaríamos un texto, pues a lo mejor la fuente, la página donde lo hayamos encontrado, simplemente, ¿no? Y ya como ya me queda poco tiempo, este ya sería el último nivel, ya para alumnos ya más mayores, que ya no tienen ningún soporte, bueno, lo paso, pero ya veis también, se les pregunta lo mismo, ¿no? Qué necesitamos saber, cómo definimos el proyecto, cómo elegimos, cuántos documentos, aquí ya es importante, empezamos a reflexionar cuántos documentos necesito obtener para pautarles y ya empezamos a trabajar, bueno, y ya he acabado, el tema un poquito de recuperar y analizar la utilidad que, como ya es muy justo el tiempo, no me da tiempo a continuar, pero para haceros una idea, yo creo que es bastante sencillo. Yo creo que más o menos, y disculpad si ha sido un poco así rápido todo y muchas gracias. Disculpa, Ana, a verdad que che roubamos un poquiño de tempo, pero como vamos a darlle paso, se vos parece, ás dúas experiencias que temos, despois si nos quedan 5 minutos, en todo caso vas a estar con nós e podemos avanzar un poquiño. Ben, vai comenzar, xa vos presento os dous e vos dades paso un ao outro, vale? Carmen Cancela ven do CEIP de Louro, en Muros, provincia da Coruña, e Beni ven dun instituto, Benigno García, que ven do Instituto IES Alexandre Bóveda de Vigo e que coñecedes a ambos os dous porque colaboran con nós en formación con certa frecuencia, con nós e cos distintos centros de profesores. Escollidas as dúas experiencias, entre moitas outras, porque levan xa tempo, tanto nun caso como no outro, traballando coa información e con distintas fórmulas e de distinta maneira, pero intentando conseguir que o alumnado que sale dos seus centros vaia desenvolvendo esas habilidades, esas capacidades das que nos estaba falando Ana. Vamos a ver a través de traballo por proxectos. Bueno, bos días. Como dixo Cristina, veño a contaros un poquiño a nosa experiencia en canto a proxectos documentais. E, bueno, o título que vedes aí é un poquiño, pois, a idea que temos da biblioteca, ¿no? Que temos que incorporar ao noso labor docente continuamente e de que ten que ser utilizada por todo o mundo, non solamente circunscribirlo a determinadas áreas ou a determinados profesores, profesorado. Bueno, comentaros en principio que o noso centro é un centro moi pequeniño, habitualmente este ano contamos con 75 alumnos máis ou menos e alumnas. Está no centro, na costa, no ambiente rural, e a maior parte do profesorado somos definitivo, que eso tamén, pois, influye bastante, non? Por que xurdiu a idea de facer un proxecto documental? Pois quizá que, bueno, víamos que a escola a veces vai un pouco atrás do que é a sociedade na que temos que vivir e, bueno, e veíamos tamén un pouco a falta de motivación do noso alumnado cara a certas cousas, non? Entonces, pois, pensábamos que podían aprender de outra forma diferente. O traballo por proxectos que tanto se falaba, quizá nos daba un pouco de medo poñernos porque nos quedaba un pouco de inseguridade e non todo o mundo está disposto a leválo a cabo. Entón sería un poquiño o primeiro paso para ese tipo de traballo. E ademais tamén, bueno, pois tamén veíamos que o alumnado, pois como comentamos sempre, ten que ser capaz de chegar a esa información, de saber buscala e de incorporala ao seu coñecemento despois. Como plantexamos o proxecto? Pois sempre así como un proxecto de centro, onde todo o centro está involucrado, donde o coñecemento non estea parcelado por áreas, que haxa interdisciplinaridade en todas elas, e que, pois, nos propoña unhas metas ou uns obxectivos comuns de xeito que podamos, pois, ir camiñando xuntos e nos sintamos ás veces, pois, medio solos e abandonados. Para isto, evidentemente, necesitamos, bueno, pois, unha coordinación entre todo o profesorado, que haxa unha planificación e os recursos. Aparece entón a biblioteca como pois a que ten que levar todo este peso, no? Que ten que planificar, ten que organizar e a través da cal se vai desenvolver todo o traballo que vayamos levando entre todos. O primeiro que facemos sempre, no primeiro claustro de curso, en setembro, pois aportar diferentes ideas de temas que nos gustaría traballar, porque eu creo que tamén nos ten que apetecer a nos traballar determinados temas, para poñer un pouco de entusiasmo e de vida. Entón, bueno, entre todos eses eleximos un dos temas que nos parece que o alumnado lles pode gustar e que nos poda dar xogo para que todas as áreas podan aportar o seu gran de area ao traballo común. O equipo de biblioteca, entón, marca os obxectivos xerais que queremos acadar e empezar a planificar e a coordinar todo o traballo. Durante o primeiro trimestre, o equipo de biblioteca, o primeiro que fai, entonces, unha vez que sabe xa o tema que se vai traballar, sería seleccionar os recursos. Primeiro, os recursos cos que conta o centro xa, despois os que podemos atopar pola rede, na web, e os que deberíamos de mercar, porque os necesitábamos. Despois plantexamos como podemos traballar o tema nos diferentes ciclos. Tamén miramos as áreas, que aportacións pode facer cada unha delas, empezamos a programar as diferentes actividades e elaboramos o material de búsqueda documental, porque isto sí que o facemos sempre desde a biblioteca, no? No equipo de biblioteca estamos sempre un representante de cada ciclo, e, bueno, entonces, desde aí sale o traballo de búsqueda documental. Comentamos os especialistas, claro, nos decimos: "Bueno, desde inglés se pode traballar tal", pero evidentemente temos que contar con eles e comunicárllelo. Decimos, entón eles empezan xa a documentarse e a planificar o traballo e o xeito de como van levar a cabo. E no segundo trimestre, cando empezamos a traballar realmente o proxecto, durante o segundo e o terceiro trimestres, e entón, pois, o primeiro que facemos é desde a biblioteca, no corredor que está ao lado da biblioteca, expoñemos os fondos cos que contamos, entregamos ao profesorado unha guía de recursos que elaboramos desde o equipo, con todos os recursos que temos e co guión dos aspectos mínimos a tratar en cada ciclo. E seguimos, evidentemente, organizando as actividades. Nos ciclos e nas especialidades, entón, empezan a concretar as actividades e adaptalas ao nivel do alumnado que teña. Pensei en traer, pois, dous proxectos que traballamos, o do curso pasado e o deste. Non sei se alguén estivo xa nos encontros de eso, de novembro, pois o mellor xa viu algo, e que, bueno, son proxectos que o mellor son un pouco peculiares porque en sí non traballan o mellor elementos que están tan dentro do currículum no noso día a día, no? E ademais que vexades que, bueno, que quizá, pois, todas as áreas poderían involucrarse e aportar algo. Un sería a linguaxe audiovisual, traballando o proxecto do cine, e outro, pois, a importancia esta de despertar esa inquietude un pouco por aprender cosas novas e por comprender todo o entorno que nos rodea, e aproveitamos este ano para traballar a Xulio Verne. O tema da biblioteca, en principio, que nos plantexábamos era, bueno, pois que eles están acostumbrados a ver o cine nada máis, ves unha película e non hai nada máis. Queríamos que coñeceran un poquiño máis a orixe do cine, a súa evolución, coñeceran todas as profesións que hai dentro do cine, desde que se pergeña un pouco a idea dunha película hasta que chega á gran pantalla, de que coñeceran distintos xéneros cinematográficos, que aprenderan un pouco a recoñecer os elementos da linguaxe audiovisual e que hai outra forma de contar historias, non solamente os libros nas poden contar, o cine é un bo exemplo, que foran un poquiño máis activos ante o visionado dunha película, non que se quedaran aí nada máis, que se plantexaran cuestións, que debatiran temas. E, bueno, distribuímos por asignaturas ou por áreas. Decidimos que, por exemplo, dentro das linguas e o coñecemento do medio, pois nos íbamos a dedicar a facer lectura de libros de ficción relacionados co tema e adecuados a cada nivel. Tamén o visionado de películas, pero esta vez non solamente véndoas. Queríamos que profundizaran, que non se utilizara o cine ou as películas como un mero modo de encher un pouco eses tempos mortos que temos, ou que falta algún profe e poñemos unha peli mentras, pois non. Queríamos que houbera algo máis de traballo detrás. E entonces o profesorado tiña que despois si facer un traballo sobre esas películas que estaban vendo. E sobre todo tamén eles, claro, son nenos pequenos, pois o que ven habitualmente coñecían o cine de animación e o cine de aventuras, non había máis. Entonces, bueno, que viran outro tipo de xéneros diferentes. En canto a textos, decidimos que era unha boa oportunidade para traballar a biografía, de que foi fundamentalmente no terceiro ciclo. Entonces, pois, por exemplo, por parellas elexían algúns personaxes famosos, tanto directores como actrices, actores, e buscaban a súa biografía. De aí tiñan que coller os datos máis importantes e en base a eses elaborar que enquisa lle farían, que entrevista lle farían a esa persoa, e despois, bueno, acabaron grabándose, non? Facía de xornalista e outro facía de personaxe. Tamén queríamos que, bueno, toda a busca documental se iba a facer desde estas áreas e aproveitábamos tamén para que eles coñeceran o que era o storyboard, no? Esa especie de librito onde vai todo absolutamente coordenado nunha película, en cada escena, que personaxes hai, como son os decorados, e que eso ten que haber no continuidade. No cine as escenas se gravan non secuencialmente no tempo, sino que se van grabando e despois ven a montaxe. Nós non o fixemos así. Nós os pinitos que fixemos íbamos grabando por orden as escenas, que xa nos chegaba bastante. Pero si eles tiñan que ver, como todo non era o mismo día, tiñan que ver que era fundamental que tuviéramos algo onde o día seguinte nos retomara onde estábamos. Que había, onde estaba colocado cada cosa, dereita, esquerda, arriba, abaixo, porque senón era imposible. Claro que os pequenos, isto facía o profesorado. Eles vían a importancia que era e vían como se facía. A elaboración a levou a cabo o profesorado. No terceiro ciclo xa vimos que eles podían facelo e entón, bueno, pues, encargámoslo a eles. A plástica, entón, se encargaría un pouco de traballar a linguaxe audiovisual e a animación. E en música, pois as bandas sonoras do cine e a representación ou a interpretación de alguna peza musical. Inglés tiña o encargo de contarles un pouco bueno, como xurdiu Hollywood, porque naceu, onde está, e todo o que sería o premio dos Oscars. En inglés sempre se aproveita para ir introducindo vocabulario específico do tema, e ademais tiñamos un auxiliar de conversa que era escocés, entón aproveitamos para que se centrara un poquinho máis o tema en Escocia. Pois películas escocesas ou actores e actrices escoceses. Desde educación física se traballaría o deporte no cine, a través dunha webquest era onde se buscaba información, claro, a webquest era para o terceiro ciclo. Buscaban información e despois tiñan que elaborar unhas fichas onde, bueno, claro, tiña que haber películas onde o tema fundamental fora algún deporte e buscar os datos, pois tiñan que buscar o título, o director, os actores, todo eso facendo unhas fichas pois con un pequeno fragmento desa película. Desde o equipo de dinamización da lingua galega, dentro de todas as actividades que intenta levar a cabo durante o curso, hai dúas que sempre fai en colaboración coa biblioteca, que é unha xornada cos maiores, que chamamos nós, é un día de convivencia ca xente do pobo. En principio surdía a idea de que viñan os avós, ahora pois, veñen avós, avoas, veciños, calquera xente que quera vir está convidado. Entonces veñen un pouco a aportarnos a súa experiencia, as súas vivencias, e sempre procuramos que sea relacionado co tema que estamos traballando. Neste caso, entón, viñanos a falar un pouco de que espectáculos había na zona na súa época, non só centrado no cine, porque ali, bueno, cine non había mismo en Louro, pero sí un pouco os espectáculos que había, introducimos tamén o teatro, e tamén aproveitamos para facer un percorrido por todas as películas que había gravadas na zona. Fixemos unha presentación e, pois, compartimos todo, xa digo, tanto os pais, os veciños como nós. Coincidiu tamén que o curso pasado ao principio estaban gravándose por ali a película de Todo o Silencio, e entón tamén viñeron algunhas nais que facían de extras a contarnos pois, como era un casting, como se facían as grabacións, e bueno, e o concurso Las das Rodas é un concurso literario que, aínda que é de tema libre, pois sempre un apartado o deixamos con temática relativa ao proxecto. Desde como actividades complementarias extraescolares, pois todo o que facemos de aí, pois tamén. O sea, todo o que se realiza durante o curso, en eses 2 trimestres, procuramos que vaya enfocado hacia aí. O entroido, o festival, o entroido sempre nos disfrazamos tamén co tema, preparamos unha xincana e despois todas as visitas de os actores que podan vir, saídas, fixemos unha saída de todos os rapaces a un cine, porque ali non hai cine, e hai moitos rapaces que posiblemente non vayan nunca. Entonces, bueno, pues salimos todos a un cine. Centrado un poquillo máis como era o cine e a linguaxe audiovisual, que quedamos que era desde plástica, desde onde se iba a facer, pois empezamos, partimos dos cómics, que tamén queríamos darlle un pouco de saída aos cómics que hai no centro. Entón, achegábamos a través do cómic, eles coñecían os distintos planos que hai e para que se utilizaban, igual que as angulacións. Unha vez que eles coñecían isto, pasábamos a película, entón xa tiñan eles que intentar ver onde estaban eses planos e que información nese momento nos querían transmitir. Pois que ao principio dunha película sempre suele haber un plano xeral para situar a película, que se queremos destacar algún sentimento dun personaxe, pois que se utiliza o primeiro plano, bueno, eles tiñan que ir identificando e vendo que información nos podía dar. En canto á música, se traballou pois a evolución da música dentro do cine. Desde un principio non existía esa música como banda sonora, sino que se recurría a catálogos que había de música ou música clásica, e, bueno, e a importancia que foi tendo e a súa función dentro das películas. Pois, por exemplo, poñíamos unha mesma escena con música e sin música e eles eran perfectamente capaces de ver ou de sentir que o que lle transmitía non era o mesmo. Ou esa mesma escena cunha música original da película, ou unha música totalmente diferente, os sentimentos que suscitaba en nós pois eran moi diferentes. Tamén, bueno, coñeceron esa asociación, o que chamamos o leitmotiv, esa asociación dun fragmento curto dunha banda sonora, dun fragmento dunha musical, a un personaxe dunha película. Pois, por exemplo, na do tiburón, a primeira vez que aparece o tiburón son unha música determinada. Ao longo da película, en canto aparecía esa música, xa sabíamos que aí había algo e, aínda que non aparecera o tiburón, xa estaban todos pois moi en tensión. Trouxen así alguna imaxe de actividades que fixemos. Ese sería o libro de recursos que facemos, que preparamos para o profesorado, onde, pois, distribuímos os recursos pois, eso, en consulta, biografías, divulgación, audiovisuais, a literatura de ficción témola por ciclos. Isto damos yo sempre ao profesorado, non? E, bueno, as películas que contábamos, non trouxen máis, aí habería os enlaces webs que poden utilizar e o guión cos recursos, cos aspectos que teñen que tratar. A formación documental, claro, en infantil basicamente é a base de que a profesora o conta ou lee libros. Neste caso había un libro, bueno, da orixe do cine, que era das Tres Mellizas, que tamén traía DVD. Entonces, bueno, podían a partir do DVD, ou mesmo, como vos digo, vendo o libro ou coa profesora. Desde o segundo e terceiro ciclo utilizábamos WebQuest e no primeiro ciclo, que é o que vos trouxen, pues serían fichas que elaboramos desde o equipo de biblioteca, onde procuramos que sean un pouco variadas, que sexan un pouco, pois, de completar, de facer encrucillados ou sopas de letras, de verdadeiro ou falso. Eso, claro, fichas feitas, co que vos digo, cos ideas que nos queríamos que eles foran collendo, cos obxectivos que nos plantexamos desde o principio. Sería a dibuixo, a animación, as profesións e os planos. A xincana sería, bueno, un xogo, o sea que fundamentalmente unha das súas funcións é pasalo ben, pero por outra banda tamén é un pouco empezar a rendir contas de todo o que levamos aprendido. Entón, pois, dividimos a todo o alumnado desde 5 anos hasta sexto en seis grupos, donde mesturamos as idades. En cada grupo ten que haber idades, xa digo, desde 5 anos hasta sexto. Ambientamos seis espacios do cole coa temática correspondente. En cada un dos espazos hai un personaxe que lles vai facer preguntas aos rapaces que vayan pasando e teñen que realizar unha proba e resolver un xeoglífico para pasar ao espazo seguinte. Con esas actividades que teñen que facer no espazo van conseguindo puntos e ao final o equipo que consiga máis puntos pois é o gañador. Unha vez que rematan o concurso, podemos decir, o alumnado de 3 e 4 anos pode facer o percorrido sin concursar, pero sí pasa polos diferentes sitios, pode falar cos personaxes, realizar alguna proba si é un pouco axeitada para eles. Ao mesmo tempo tamén xa hai anos que abrimos, que facemos unha invitación a todos os pais e nais que queran vir, e entón tamén veñen e fan o recorrido. Mentras que os de infantil van no facendo nun sentido, os pais van facendo no sentido contrario. Tes aí un exemplo de unhas preguntas, por exemplo, había unha sala de cine e, bueno, que eu xa non leo sin gafas nada, pero bueno, preguntas relacionadas co tema. Pois que porque había moitos incendios nas salas de cine ao principio. Ou nos inicios do cine un home debía facer xirar unha manivela do proxector dúas veces por segundo. Como facía para non perder o ritmo? Bueno, preguntas referentes a esa sala de cine. Abaixo a chuleta para o profe, que este ali. Neste caso, a proba era, fixemos unha montaxe con diferentes secuencias de películas onde había gazapos a hora de haberlas filmado, de haberlas grabado, entonces, bueno, tiñan que recoñecer os gazapos. E, xa digo, están ali un cuarto de hora, ao cuarto de hora sona un timbre e xa tiñen que cambiar. Entonces, ao final fan un xeroglífico onde lles di a que sitio teñen que ir despois, a que espacio teñen que ir. Eles, en principio, non saben nin que espacios hai, ni onde están ubicados, tenían que buscarlos polo colexio. Claro, sempre está ambientado, decorado por fora, de forma que se saiba que é aquelo. Neste caso, pois, tiñan que ir a Disneyland. Algunhas imaxes, sería un estudo de cinema, que fixemos unha pequena homenaxe pois, ao cine mudo, aos seus orixes, está todo decorado en blanco e negro e con Charlotte. E, bueno, aí Hitchcock, que era o personaxe que estaba ali, preparadísimo para filmar unha película. Unha sala de cine, que era onde tiñan que buscar os gazapos, como se chamaba a que levaba? Acomodadora, hombre, que ahora xa non existen, coa acomodadora. O Castelo de Drácula como referente do cine de terror, para a animación o Castillo de Disney, onde estaba Daisy ali esperando a que viñan os seus invitados, o Far West, como no, coa Sheriff, e o Teatro de Hollywood para ir a recoller os Oscars que nos teñamos merecidísimos, vamos. Ali eles estaban, por exemplo, pois, a proba era compoñer uns puzzles coas caras de actores e actrices. E despois a aportación das familias, pois, como sempre lles pedimos comida, pobres. E, bueno, pois a aportación, sí, sempre facemos unha degustación culinaria. En outros temas, pois, o mellor non sei se foi na época clásica ou na etapa, no medievo, dábamos nós tamén recetas da biblioteca. Neste caso, bueno, non había así, pero sí por lo menos que fora un pouco pola decoración, no?, que se acercara. En plástica, despois de coñecer un pouco como se empezaba a animación, pois fixeron xoguetes ópticos, o taumatropo, que é ese disquito de papel se fai xirar, onde se fai un debuxo por un lado e por a parte de atrás, neste caso a xaula e Piolín, o facelo xirar, a percepción visual é que o paxariño está dentro da xaula, bueno, e os outros, no? Un zootropo, son estes tambores cilíndricos que ao xirar, ou ben polas ranuras, ou ben por un sistema de espellos que hai no medio, se pode ver unha tira que hai no medio en movimento. Todo isto sí que o fixeron en plástica, eh?, con papel. Ou, pois, marcos de fotos con servietas de papel e cartón. As TICs tiveron o seu momento estelar, por suposto, xa que o cine se prestaba para eso. Sabedes que houbo ano pasado a convocatoria deste concurso de OCO e de Política Lingüística, de nós tamén creamos. Entón, bueno, pues participamos nos tres ciclos que podíamos, infantil, primeiro e segundo ciclos. Terceiro ciclo quedaba fora da convocatoria, pero quizá pensábamos que o mellor, quizá eran eles os que máis podían aproveitar autónomamente eso, e entonces, bueno, eles tamén fixeron a súa pequena curtametraxe. Era, bueno, un día normal e corriente na vida dun poboado indio, e aquí eles sí que fixeron todo, gravaron, utilizaron o programa que era un Monkey Jam, o storyboard. Este concurso tamén é para implicar as familias. Son 10 preguntas, como vedes, dentro de catro preguntas, catro opcións, teñen que elegir a correcta. As respostas están sempre nos libros que nos expoñemos no corredor. Entón, a idea un pouco era que nós non podemos axudarlles para nada, o profesorado non pode axudarlles, poden buscar axuda en calquera sitio, menos no profesorado. Coa idea que vos decía de que viñeran os pais ou as nais á biblioteca con eles, ou irmán maiores, que viñeran a acompañalos para buscar a información e poder contestar as preguntas. Este ano, pois, bueno, decidimos que Verne nos podía abrir un abano impresionante dada a riqueza da súa obra e que ademais nos podía dar bueno, esa excusa como para empezar a traballar un pouco máis en serio os atlas e os mapas e tamén esa curiosidade, a despertar a curiosidade científica do noso alumnado. Entonces, que mellor homenaxe tamén a Verne que intentar que os nosos rapaces e rapazas lles guste aprender. Obxectivos, pois, coñecer un pouco o autor, que non tiña ni idea dela, verdad? E a súa obra, utilizar e manexar os atlas e os mapas, e tamén despertar a curiosidade por coñecer o funcionamento de todo o que nos rodea. E que vos decía de experimentar coas cousas. E tamén aproveitar, porque xa que a obra recorre prácticamente todos os continentes, pois facer un percorrido por eses continentes e estudiar un poquiño tanto características culturais como xeográficas. Dende a biblioteca, aparte de todo o traballo de sempre, pois decidimos que tiñamos que facer tamén un pouquiño a busca documental, facer algún documento sobre os atlas e o traballo con eles. A distribución por áreas, por as linguas, se encargaría da biografía e da obra e da lectura de libros del. Aínda que cada ciclo vai ler os libros que lle pareza oportuno, esta vez sí distribuímos e quedamos en que cada ciclo iba a ler un determinado. Por exemplo, infantil e primeiro ciclo están lendo A volta ao mundo en 80 días, segundo ciclo 20.000 leguas de viaxe submarina e terceiro ciclo Miguel Strogoff. Quedamos en aproveitar tamén para traballar os diferentes tipos de texto. Entón, por exemplo, en primeiro ciclo, xa que len A volta ao mundo en 80 días, fixémoslle tamén un pasaporte onde eles ten que cubrir os datos, e, bueno, ten o número de serie de cada un, non, que evidentemente non pasan por todos os sitios, pero si hai ao mellor oito lugares ou así polos que van pasando. Aí eles teñen que fan unha pausa, van lendo o libro e ao chegar a ese sitio fan unha pausa e teñen que realizar actividades ou facer cousas sobre ese sitio. Cando a rematen, se lles dá un visado, unha pegatinita que les pegan para poder pasar ao seguinte. Podes seguir viaxando. Entón, nesas paradas aproveitamos para que se traballen os diferentes tipos de texto. Pois, por exemplo, se chegan a Xapón, co do origami, traballamos o texto prescriptivo. En China, pois, o mellor a poesía. Cando cheguen a Londres de volta, pois como un xornal daría esa noticia, o texto xornalístico, ou, bueno, os animais da selva como texto informativo. En cada parada imos traballar un texto diferente. Desde o coñecemento do medio queríamos que se va, claro, a levar máis o traballo sobre de xeografía e sobre os mapas, e tamén queríamos facer un apartado, unha especie de obradoiro de experimentos. E temos en principio plantexados eses cinco. Non sei se co tempo vexo mal porque vimos pillados de tempo para non variar, pero bueno, serían eses cinco un poquinho para que foran vendo. Educación física, traballaría a orientación espacial e un pouco como é o código dun explorador, pois que ten que saber, como que teñen que levar, que instrumentos necesitan, utilización da brúxula, todo isto, e facer búsquedas de tesouro no patio para orientación. Música no recorrido dos diferentes continentes, estudiar diferentes músicas típicas deses lugares e danzas. E de plástica, pois, realizar a biografía de Verne en cómic no terceiro ciclo, por exemplo, e ambientación do centro. Na xincana non vos comentei, a xincana ao principio de todo facíamos a decoración de todo nós e era totalmente sorpresa para os rapaces, non sabían nada de nada. Ahora cada vez se complica un pouco máis e necesitamos a súa axuda, entonces dentro da ambientación do centro participan sempre eles. Por exemplo, solemos ter un traballo comunitario na biblioteca e na aula de música, onde no recreo eles poden ir a traballar independentemente do curso, e van facendo as cousas para despois, bueno, ese traballo en común nos vale para a decoración. E tamén de paso que van decorando, dibuixando, facendo, tamén van aprendendo cousas do que estamos traballando. Matemáticas, pois, en escalas, medidas, coordenadas, desde inglés, pois Phileas Fogg, que é o de A volta ao mundo en 80 días, nos presenta un pouco Londres, os seus costumes. Desde o equipo de dinamización, as dúas cousas que vos comentei antes, o concurso e as xornadas cos maiores, e desde o equipo de actividades complementarias extraescolares, pois tamén, todo festivales, saídas, visitas e a xincana. Esta vez o que... Non sei que me decías, o tempo. 5 minutos. Esta vez decíamos, bueno, como lle presentamos a información ao principio aos rapaces, porque normalmente ese contacto co tema faise a través ou de webquest ou de búsqueda na web, de contarlle nós. Esta vez decidimos que fora un pouco diferente. Entonces, falamos con un actor que nos fixo de Verne e veu ao colexio a contarlles, pois, a súa vida e a súa obra. E aquí foi onde nos dimos conta de que para nada sabían nada do autor, porque moitos estaban: "Podemos ir a clase a coller un papel para que nos firme un autógrafo?" E ti, así: "Dios mío". Pois bueno, sí, despois vas a que te firme un autógrafo. El nos contou a súa vida e a obra, e entonces a partir de aí, que facemos con esa información que nos dá? En infantil primeiro ciclo decidimos que unhas fichas, como suele ser habitual, porque para eles é o máis fácil. Segundo ciclo, a entrevista, que o fixemos o ano pasado cos actores, pois este ano que o fixeran con Verne. E o terceiro ciclo, facer a aula, facer a súa vida en cómic. E despois, como el nos comentou sobre varias obras das que fixo, pois lles pedimos a eles que imaginaran como podía ser a portada de algún de sus libros. Aínda que o xogo da oca o teño posto aí na biografía, non, elaboramos o xogo da oca, ese sería sin montar aínda algunhas casillas, para ir reforzando todo o que iban coñecendo. Cando son imaxes de Verne, pois que son vidas da súa obra, cando hai alguna, perdón, da súa vida, as casillas onde aparecen portadas de libros ou alguna imaxe alusiva aos seus libros sería sobre a súa obra, e despois, bueno, probas e as típicas casillas dunha oca. Algún exemplo das portadas de libros que eles imaginaron. Isto é de primeiro ciclo, Encrucillado, Sopa de letras das súas obras. Fixemos este ano un karaoke, que a profesora de Educación Física inventou unha obra utilizando a música esta del Gangnam Style, do cabalo, tan famosísima, e montamos un karaoke para eles, desde Educación Física se fixo unha coreografía, e tiveron que, claro, preparala. Eso, o recorrido polo pobo que facemos sempre disfrazados, fomos todo o tempo cantando e bailando. De instrumentos e danzas, pois, o que vos decía, as fichas no ángulo superior dereito poñemos sempre un mapa mundi, o primeiro que teñen que facer é colorear o continente que están traballando, alguna imaxe alusiva, e despois, pois, instrumentos típicos do lugar. Repercusións así en xeral? Pois creo que, como todos os proxectos que traballamos, contribuímos a fomentar a lectura desde diferentes ambientes, ámbitos, a lectura de imaxes, diferentes tipos de textos, biografías, bueno, todo isto. Lectura de libros. A biblioteca penso que sigue sendo ese motor da vida do centro, e sí creo que conseguimos que o sexa. É o motor e o que realmente nos une para traballar. E o alumnado, pois, vai aprendendo, creo que dunha forma un pouco diferente, e son eles os propios protagonistas da súa aprendizaxe. E nada, eso xa o salto, si creo que eles, en canto ao cine, pois, lle dimos o primeiro paso para esa alfabetización audiovisual. Creo que, bueno, sabemos que eles teñen que estar nun medio onde hai un montón de comunicación, teñen que ser críticos, e creo que, bueno, o primeiro pasiño que o demos. Que espertamos no noso alumnado interés por os novos coñecementos e de que eles vexan que os coñecementos tamén teñen unha aplicación, que non solamente a cabeza é un almacén aí, sino que despois hai que saber aplicalo. E nada máis, facendo unha lembranza hacia Verne, que decía que todo o que un poda imaginar, outro poderá facelo realidade, pois seguro que nós, ca calidade que teñamos, si o traballamos entre todos, seguro que eso vai adiante, a pesar de moitas cousas. E nada máis, daros as gracias pola atención e hasta a vosa disposición. Aí abaixo, non? Bueno, bos días. Eu son Beni, veño do IES Alexandre Bóveda de Vigo. E antes de empezar, e despois do que expuseron as compañeiras, só quero facer unha advertencia. Primeiro, pedir perdón porque ides ver a presentación do PowerPoint máis fea da historia. Non foi por falta de tempo, de verdad, que sodes ben pensados, estades pensando que foi así. Isto que ides ver é toda a miña competencia artística. Ben, eu vou a facer unha exposición, vou moi rápido, simplemente de prácticas que fixemos no instituto ao longo dos últimos 6 anos, as experiencias que tivemos co proxecto interdisciplinar de centro, antes coñecido como PIN, ahora como PRIN ou como PRINTS, dentro de pouco será o PUC. Experiencias do proxecto interdisciplinar de primeiro da ESO, que se fomentaron desde a biblioteca e que a partir de aí demos o salto a proxectos interdisciplinares de centro cos que en algún momento chegamos a ter a participación de máis de 30 profesores. Agora o profesorado está participando en actividades a veces non relacionadas co proxecto interdisciplinar de centro, pero sí viron unha porta aberta, un mundo distinto fora do libro de texto, e de vez en cuando pois salen cousas a veces sen tanta reflexión como acabamos de ver aquí, pero que pensamos que sí que contribúe a mellorar as competencias do noso alumnado. Vou a ver se me funciona. Ben, como é prescriptivo empezar por onde hai que empezar, darlle as gracias á asesoría e á consellería por facilitarnos o traballo, porque sempre recurrimos, para empezar, cando todos andábamos perdidos, recurrimos a esta fantástica presentación sobre os proxectos interdisciplinares, o que debe ser, o que non debe ser, e nós adaptámoslo ás características do noso centro como Dios manda, porque cada quen ten que adaptar as súas características do seu centro, coñecendo o persoal, coñecendo o profesorado, o alumnado, vendo as necesidades, vendo os recursos, vendo as colaboracións, as horas, etc., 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 xa sabedes de que vai. Ben, pois o dito, o que acabo de decir, que pensamos que cando se comezou con isto do proxecto interdisciplinar foi fundamental para que o profesorado de primeiro da ESO, naqueles momentos tiñamos seis grupos de primeiro da ESO, tomase isto con un pouco de ánimo. Para nós creemos que foi fundamental o traballo que se viña facendo xa na biblioteca con profesores que a título individual baixaban á biblioteca para realizar distintos proxectos, pois para traballar os xornais, que se siguen traballando hoxe en día, traballar con guías de localidades, facendo pequenos proxectos de aula, e, bueno, e outros nos que non nos imos estender agora, exposicións, etc., etc., que influíron para poder animar aos tutores de primeiro da ESO a que traballasen con gusto, porque no noso centro, como somos moitos e moitos grupos, pois tiramos man un pouco da recomendación legal de que fosen os titores os encargados de asumir esa hora de titoría, nesa hora dos tutores, perdón, o proxecto interdisciplinar. De maneira sorprendente, xa no primeiro ano se sumaron ao proxecto grupos de maneira voluntaria, bueno, ou voluntariamente obligados nalgúns casos, por exemplo, os de diversificación, estou pensando, non? Pero máis grupos que fixeron pequenas colaboracións. Bueno, dicíamos antes, os tutores, o que acabo de explicar, e nós, por un acordo dos profesores que iban a participar e da comisión pedagóxica, decidimos que estaba moi ben traballar todos o mesmo tema, pero facelo dende cada aula dende o punto de vista da materia do titor. Despois vimos ver como fixemos. E tamén ante o medo do profesorado, que daban primeiro da ESO, de que os demais puidésemos facerlles un examen ou que pudésemos poñernos críticos ou tal, houbo que facer unha labor tamén de convicción, de convencer a xente de que se trata do proxecto e do traballo de investigación de alumnos e alumnas de primeiro da ESO. En ningún caso se trata da tese doctoral do profesor que lles dá aos alumnos de primeiro da ESO. Ese é o primeiro medo que hai que sacarse de enriba. Fixemos fincapé en que nos importaba moitísimo máis o proceso, facer máis que o resultado. E é certo que os resultados importan, pero interésanos ter un traballo continuado ao longo de todo o ano. Bueno, comezamos a planificar todo isto nas reunións da hora de titoría durante o primeiro mes de curso e nós prestámonos a colaborar en todo o que podemos desde a biblioteca e a facer un seguimento do proxecto, das distintas fases do proxecto. Por suposto, prestamos todo o apoio documental, e tanto cos fondos que temos como si temos que localizar ou mercar fondos para traballar co proxecto. Ao longo destes anos tamén nos dedicamos a xestionar charlas informativas, organizar saídas que teñan que ver con cousas do proxecto. Unha cousa que para nós importante, que tamén era un medo moi grande en moitísimos centros para o profesorado, que é desde a biblioteca prestar ou facer formación no uso das novas tecnoloxías, xa vos dixen, aínda que non teñamos moita competencia artística, no da tecnoloxía sí, e pois desde enseñar a traballar co Word ou co PowerPoint ao alumnado, a aprender a facer un blog, utilizar ferramentas da web 2.0, como matricularse na aula virtual, bueno, moitas cousas que iredes vendo por aquí. Ben, outra cosa que proporcionamos é unha hora fixa na biblioteca para os grupos de primeiro, é dicir, a hora de proxecto interdisciplinar trabállese na biblioteca. Na medida do posible, claro, se queren vir a traballar á biblioteca, que normalmente cando hai unha fase do proceso que é a da busca de información que habitualmente se fai na biblioteca. Ben, tivemos unhas primeiras experiencias, das que non vou falar, do primer ano e tal, porque quixemos ser moi puntillosos creo que nos extralimitamos en facer un tema demasiado concreto e a partir de aí decidimos facer. Requerimentos de busca concretos, é dicir, sí, sabemos o que vamos a buscar, pero dentro dun tema un pouco máis amplio, para que non teña que ser algo extremadamente preciso ou extremadamente científico que fan. Ben, bueno, moitas recomendacións das que vamos facendo cada ano, agora xa case non ten moito sentido falar delas aquí, pero recomendacións sobre como buscar en internet, San Google, Santa Wikipedia, todas estas cousas. Hai ahora mesmo unha presentación que difundiron a través do Plan B as compañeras Olga Rodríguez e Charo Sánchez Gabriel, que é fantástica e que, bueno, pois, como a coñecedes, non nos imos parar nestas cousas. Bueno, pero iso, unhas certas recomendacións, sobre todo de cara ao profesorado tamén, porque o alumnado xa leva uns anos de entrenamento, pero sempre hai algún profesorado novo e tal, desbotar páxinas anuncio, desbotar páxinas que non estean actualizadas, comparar, é dicir, tamén o que falaban antes aquí, decidir en cantos sitios buscamos, cando nos paramos, que comparamos, ver se as informacións coinciden, se non coinciden, un pouco facer ese traballo de contraste, e o profesor, por suposto, isto é algo tamén no que hai que facer fincapé a veces, non sempre, normalmente traballamos ben, pero ao profesor hai que facer fincapé que somos uns guías, que estamos ali, que estamos controlando, vixiando e que cando vemos que se produce algo que non casa, pois estamos ali para facer de guía. E en todo caso nós temos unha biblioteca suficientemente grande con un catálogo suficientemente extenso como para poder ir sempre a cotexar ou tratar de cotexar en fontes bibliográficas. Ben, despois hai unha segunda fase do proceso no que se selecciona e se reelabora a información que estamos buscando e insistimos sempre ao profesorado cada ano nestas primeiras reunións no tema de anotar e citar a bibliografía. É dicir, a cuestión do tratamento ético da información, que para nós é fundamental, e a veces eu estou me dando conta, e os demás compañeros tamén, que case, case é o máis importante. Se conseguimos que ao final de todo o proceso a bibliografía estea anotada e citada, este será un éxito. E non sempre se consigue, por isto o poño aí non con un asterisco, senón con dous, porque temos que ser moi pesados con isto. Ben, traevos uns cuantos exemplos do que me refería antes, buscar un tema de carácter xeral que permita a todas as materias moverse por el con certa axilidade, con liberdade, e que non se vexan moi constreñidos á hora de facer as búsquedas. Vou a poñer uns cuantos exemplos de que é o que decidimos buscar despois, que é o que lle chamamos a planificación dos contidos. Por exemplo, os de matemáticas, cando traballamos o mundo de Roma, traballaron os números romanos, o calendario romano, os xogos en Roma e a numismática. Os xogos, pois, porque deron con unha cousa de xogos con figuras geométricas e empezaron por aí. De lingua castelá e literatura, pois o típico, traballar cos principais, estamos falando para nenos de primeiro da ESO, non meterse a fondo, pero cos principais autores latinos e deuses e mitos romanos. En ciencias naturais, que este ano tiñamos dúas titorías de ciencias naturais, co cal eran máis xente a traballar neste tema, a minería, as salinas romanas de Vigo, por exemplo, aquí aproveitamos para facer saídas e visitas guiadas á salina de Vigo, a medicina en Roma, a gastronomía, a obra civil, e os de historia, pois, traballaron etapas e formas de goberno, expansión e o exército. En inglés, pois, en inglés a veces é co que máis problemas temos, pero se soluciona enseguida, búscase sempre algún tipo de conexión e despois se dan instruccións, pois, para unhas cuestións de léxico, de buscar léxico novo, de facer listas de léxico, vocabulario, etc. etc. Ben? E pusémonos como tarefa común para todos preparar unha exposición cos materiais elaborados a final de curso. Ben, coordinámonos, como vos decía antes, entre os titores do responsable da biblioteca, tamén a xefatura de estudios, e dentro de cada grupo, pois, se aconsella tamén a división de traballos en función dos ritmos dos grupos, das capacidades do alumnado. Isto nos permite ir tamén cambiando as tarefas e os grupos ao longo do curso. Co cal, rapaces que habitualmente non traballan nada en algunhas materias, no momento do proxecto interdisciplinar están facendo un traballo que lles gusta, pois porque nun momento dado de curso se lles adxudica a tarefa, pois, de encargado de subir ao blog ou encargado de diseñar os murais. Entón, todo o mundo toma como un traballo propio. Vou demasiado rápido. Presentación do traballo. Ben, a parte dos materiais que preparamos para facer unha exposición a final de curso, se abre un blog que despois xestionan os grupos, teñen uns responsables de blog. Isto supón que hai que facer horas de formación na biblioteca para enseñarlles como hai que subir ao blog, como hai que citar, como hai que facer as etiquetas, etc. etc. A pesar de todo, evidentemente, salen uns blogs un tanto así, pero bueno. Por exemplo, vou a poñer un cachiño dun vídeo que fixeron os de matemáticas para. Este é o blog do proxecto. Pois cando traballaron os números romanos, aproveitaron para facer unhas clases de matemáticas con números romanos, sumar, restar, dividir, multiplicar, e gravaron a clase en vídeo. Non vos lo vou poñer todo, porque senón. Bueno, isto é só unha mostra, un vídeo que leva moitas horas de preparación. Vedes que citan a Ennio Morricone a música, é dicir, algo que conseguimos, que antes se poñían músicas sin citar. Hola, eu e unha compañeira vamos a explicarvos como sumaban e restaban os romanos. Vamos a comenzar. Vamos a empezar pola suma e vamos a por un exemplo. 15 máis 9, que en números romanos sería igual a x, v máis u, x. Vale, o primeiro que temos que facer é convertir as restas en sumas. Bueno, a idea está clara. É dicir, tiveron que traballar na clase as matemáticas cos números romanos, prepararse, e cada un preparou unha das operacións para expoñela diante dunha cámara de vídeo, iso que nos fan aí, enseñarnos a sumar con números romanos. Isto fago así. Bueno, teño máis experiencias, mostras de outras asignaturas, pero como vamos con prisa, enséñovos en que consisteu a exposición final. Montamos na biblioteca un museo romano para ambientar a exposición. E aquí tendes polos corredores do centro, tampouco son os corredores máis bonitos do mundo, todo se contaxia, vamos expoñendo os murais que fai o alumnado. E, como vedes, non son tesis doctorais tampouco, son traballos de alumnos de primeiro da ESO, con sus virtudes, que son moitas, e cos defectos, que son pouquiños. Isto é de historia, por exemplo, estes son as obras civis que fixeron, estes son colaboracións, estes son os de castelán e literatura. Vedes que cada profesor preparou os materiais á súa maneira. Bueno, e así con moitísimas, onde pecho aquí, con moitísimas cousas. E con esta exposición final facemos unha olimpiada, bueno, unha idea que tamén vos acaba de expoñer Carmen, que de unha especie de xincana, é dicir, tiñamos a experiencia das exposicións no centro. Vos sabedes tamén como a min que a maioría dos profes ni sequera lemos os carteles que nos avisan de que hai un claustro ou algo. Entón, unha exposición que ten moitos máis folios, buf. Entón, cal é a maneira? Ben, primeiro teño que dicir, os rapaces están orgullosísimos das cousas que fan, e eles van as ver, e enseñanlle aos amigos as cousas que teñen expostas. Pero se ademais conseguimos que durante un par de semanas, polo menos, haxa cinco ou seis dúcias de mozos e mozas recorrendo os corredores nos recreos, vendo, buscando información. sobre a información que lle proporcionaron os compañeiros, mellor que mellor. Entón, facemos a famosa Olimpiada do Saber, pero o tema da Olimpiada do Saber é a exposición de materiais que elaboraron os compañeiros. E todas as preguntas están ou se resolven buscando nesa exposición. E, ademais, advertimos que a resposta que vale é a que hai na exposición, non a que ven en Wikipedia ou donde sexa. Teñen que buscar a resposta exacta. Entón, póñovos un exempliño aquí. Ben, isto é un exemplo de cando facíamos a Olimpiada manual, é dicir, colocando cada día unha pregunta nos tabuleiros de anuncios, Un xogo de pista a pista, faciliño, como vedes, o nome dun autor de época de Augusto, título, tal, tal, fácil, vamos dando pistas. Bueno, isto é o típico de cada día unha pista, etc. etc. Ben? Pero, como nos resultou ben, o ano seguinte probamos cos gregos, veña, mundo grego, a tope, eh? Vedes que a idea é basicamente a mesma. Cada ano vai participando o maior número de profesores e vou pasar para atrás. Vedes, tamén decoramos a biblioteca, eh? Este é unha aportación, por exemplo, dos de plástica de cuarto, que nos decoraron a biblioteca cun templo grego, e aquí a Olimpiada pasámolas á aula virtual, o que implicou tamén algo máis de formación, formación para todo o alumnado que quisese participar, pois, en principio, para inscribirse. E despois, a información ya damos a través da propia aula virtual. Unha vez que entran, xa lle colgamos aquí, primeiro lee aquí a pregunta, despois a de aplicación, busca a resposta, e cando a teñas volve a entrar na aula virtual, tal. Pero poñemos ya antes, bueno, hai un foro de dúbidas, instruccións para contestar as preguntas, etc., etc., e cada día vai aparecendo unha pregunta. Gústanos moito facer as apostas semanais con problemas matemáticos denunciados máis ou menos longos, por seguir unha tradición que temos no centro dun concurso matemático que facemos todos os anos tamén. E, como vedes, isto serve ao alumnado tamén para quedarse aí registrado na aula virtual para todos os profesores que queiran traballar na aula virtual, teñen os rapaciños metidos dentro. Ben, e este tamén é da exposición de contidos, vedes, cada quen busca unha forma original de expoñelos, pois aquí era unha especie de trivial que tiñan que facer, entón a resposta estaba debaixo. O bueno, outros lo colorean en vez de poñerlle un fondo no ordenador, sabedes? Un cómic, hubo un grupo que utilizou un programa para a creación de cómics. Nas clases de lingua traballaron con nomes propios, a etimoloxía, un dos primeiros contactos do alumnado de secundaria coas etimoloxías. Bueno, como vedes, mirar a espada de Damocles, había que levantar aí e ver de que vai a historia da espada de Damocles. Bueno, por suposto, síguese habilitando un blog para que se suban os materiais, todos, porque se preparan materiais para a exposición final, pero hai outro tipo de materiais que se poden preparar de maneira máis extensa para poñer nun blog cando se fai algo máis serio, cando se fai un vídeo, unha presentación de PowerPoint que se queira subir ao blog. Fixádevos, presentacións. Bueno, a verdade é que este ano traballaron un montón. Fixádevos como fan os de inglés, que traballaron sobre o roubo do Partenón e fixeron varias presentacións sobre o tema. Ben? E xa desde primeiro de ESO van familiarizados con cousas que algúns non escuitamos hasta, sabe Dios. Ben, e con todo isto, e xa, ora xa sí que o fago rapidísimo para rematar, que temos unha fame que nin Dios, con toda esta idea que facíamos de primeiro de ESO, decidimos lanzar a proposta de que todo o centro podía traballar así. Evidentemente, non todo o centro dispón de unha hora semanal para facer esta historia. Entón, ocorreusenos que fose un proxecto de participación voluntaria do profesorado. Non só profesores voluntarios, senón con tempo voluntario. É dicir, nos propoñemos un tema desde o proxecto de primeiro da ESO e ese tema se extende para todo o mundo e ao mellor hai alguén que di: "Ostras, pois a mí este tema non me vai mal para traballar durante 3 horas isto". E vou propoñer un contido. Por exemplo, aquí, fixadevos que originais somos Egipto, non nos queremos quedar, gustounos o Mediterráneo, e aquí o profesor de Economía de primeiro de bacharelato pensou que podía participar e facer algo sobre a economía esclavista. Eh? E entón, eso é o que decidimos nesas primeiras semanas de curso. Quen pode aportar algo e cantas horas? Bueno, pois eu creo que en 3 horas podemos producir algo, ou en 5, ou hai xente que dedica un trimestre enteiro, eh? Indo unha horiña a semana. Ben, e a idea é a mesma. Eh? Fixadevos aquí xa fora do que foi o proxecto de primeiro da ESO, xa participaron. Aquí participou todo o departamento de matemáticas, todo o departamento de inglés, todo o departamento de latín, se ben é certo que son eu solo, dos profesores de música, o profesor de economía, todos os profesores de plástica, tres profesores de galego, dos profesores de castelán e dous profesores de tecnoloxía. Para nós foi unha sorpresa enorme, primeiro proxecto, pensamos que todo o mundo se iba a retirar, estamos en ello aínda, este ano estamos con outra cousa, o ano pasado estuvemos con outra. Bueno, vedes, a idea é a mesma, eh? Facilitamos fondos, materiais, ordenadores, formación colectiva e individual para quen queira vir a darnos a tabarra nunha hora libre, "Oye, que eu quería, teño tal idea, que podo facer para presentar a información?" E, pois, dentro das nosas limitacións, nos ofrecemos para o que queiran. E o objetivo sigue sendo o mismo, a exposición final, e aquí participan xa desde, bueno, non poño primeiro de ESO porque están co seu proxecto propio, desde segundo de ESO hasta primeiro de bacharelato. No, sáltome isto por alto porque é o mismo. Ahora sí, xente nova que hai que volver a recordarlle de que se trata, de buscar información por medios bibliográficos, de buscar información en internet, de reelaborar esa información, de comunicar esa información, porque medios, PowerPoint, murais, aula virtual, páxina web do centro, o que sexa, e seguimos facendo a mesma historia, exposición de murais, Olimpiada virtual, sabedes, vou poñer outra Olimpiada virtual para que a Olimpiada egipcia, que xa ten un aspecto tamén de un pouco máis de papiro egipcio, a aposta semana eu non son capaz de resolver nunca os problemas matemáticos, por iso fun por latín, eh? Pero a idea é o mesmo. E insistimos moito en centrar o traballo do alumnado en mellorar as competencias en comunicación lingüística, tratamento de información e digital, aprender a aprender e a competencia social e cidadá. É dicir, que cando estén traballando, bueno, xa temos uns anos de tradición, xa son conscientes de que están traballando para expoñer, que se non o fan ben van quedar un pouco mal, ao mellor diante de rapaces de primeiro da ESO, e todos se pican un pouco e tratan de facelo o mellor posible, e iso tamén é competencia social, non? Bueno, podía seguir vendo contidos, traballamos tamén un proxecto sobre os Xogos Olímpicos, como Dios manda, o ano pasado, e aquí xa se prepararon materiais para o profesorado para darlle formación. Como non dispoñemos de hora para reunirnos continuamente, se lles pasa o PowerPoint por correo, lo leen, te preguntan cando teñen ocasión. Eh? É dicir, non necesitamos tanto horas ahora, porque xa todo o mundo sabe en que consiste, vai rodado, pero sí necesitamos comunicación. En ese sentido, os correos, os foros, tamén funcionan bastante ben. Eh? E, bueno, sabedes, aquí poñemos un exemplo de que mandamos por correo instruccións para o profesorado, como poden facer. E agora mesmo, bueno, teño aquí diversos traballos que podía enseñar, pero casi que non. Mirar, fotos, unhas fotos da exposición, de que era isto, dos Xogos Olímpicos, que bonito. Eh? Isto que temos aquí, depois, participan as familias, home, pois esta foto de portada é evidente. Este é unha maqueta do Estadio Olímpico de Londres e a fixo o avó dunha rapaza que levaba vendo que estaba todos os días na casa dándolles a tabarra cos Xogos Olímpicos, con Londres, con non sei que, non sei cuánto, e preguntoulle: "E que está pasando aí para que estedes solo falando de Xogos Olímpicos?" E, "No, é que estamos traballando un proxecto que se chama PIN e vai das Olimpiadas." E dixo, "Eu podo facer algo?" E dixo: "Vouche facer unha maqueta." E trouxonos a maqueta ao instituto. E iso que vedes á esquerda é colgado é unha camiseta de Río 2016 que nos mandou la tía de uno que vive en Brasil. Eh? As familias participan. Bueno, fixemos, por exemplo, nas clases de grego, elaboramos uns puzzles de Olimpia, fixade en inglés, aí tendes como trataron os países da Commonwealth que participaban nas Olimpiadas, e escribían en inglés, aí seguimos coa tradición do trivial tamén. Bueno, trouxemos a David Gómez, que foi alumno noso, pero é campeón de España de Decathlon e estaba para clasificarse para a Olimpiada, ao final non puido ser. Cos do Club de Lectura fomos á casa da piragüista Teresa Portela a facerlle unha entrevista. É dicir, abarcamos, fixadevos, en matemáticas traballaron o tema das estadísticas, pois traballaron coas Olimpiadas, co medalleiro, coas medidas dos campos de fútbol. Bueno, con cantas medallas ganou España ao longo da historia? Entéranse que son moi poucas. Vedes os gráficos. Bueno, galegos nos Xogos Olímpicos, isto facíanos de galego. Bueno, e así podíamos estar hasta pasado mañán, que non é plan. Seguimos subindo as cousas ao blog, por suposto. Este ano estamos aí en stand-by co blog, porque non sabemos si meternos na aventura do blog a través do Drupal ou non, pero o vedes, se siguen cada grupo, vede que collen imaxes de internet e poñenlle créditos para marcar os créditos da imaxe. A ver, non en todos, pero algo vamos conseguindo. Enseñamos a facer as etiquetas, cada grupo se etiqueta co seu nombre de tal maneira que podemos facer un seguimento do grupo concreto dos materiais que subiu. Ben, e rematamos. Ahora estamos con un proxecto que se chama Vigo, que decidimos meternos porque un grupo de profesores nosos o ano pasado se meteu nunha obra descomunal de facer a historia de Colla, recuperar, facer uns mapas cos límites da Colla Antigua, que é o noso barrio, facer unhas rutas e visitas guiadas, un roteiro por Colla que se chama, témolo colgado na páxina web, e a partir de aí decidimos ampliar o campo de Colla ao resto de Vigo e buscar cousas que facer. Se nos sumou o seminario de francés este ano e estamos encantados de la vida de momento hasta que me peguen. Aí, para rematar, poñevos unha foto de espaldas porque estades cansados de verme de frente. Estou aí dándolle informática aos rapaces, enseñándolles a subir cousas ao blog. Isto era todo e que cumplidor fun. Ben, estamos xa sobre o tempo, pero se houbera unha soa pregunta ou comentario, algo que queirades. Penso que entre os tres a panorámica que nos ofreceron sobre este amplo campo de traballo na biblioteca e, sobre todo, de como un campo no que a biblioteca ten moito que apoiar o resto do profesorado. Quizás, seguramente, en moitos das cousas que, por exemplo, foron comentando tanto Carmela como Ana como Beni, unha das claves está en ir ganando ao profesorado a este tipo de traballo, en parte con convencemento, en parte con información, e sobre todo irlle apoiando para que perdan inseguridades, non?, que as que temos todos cando empezamos en este tipo de cousas, pero tamén ganando cando se co traballo dos propios rapaces, os rapaces aprenden de outra maneira, cos resultados, non? E valorando os resultados, seguramente sexa unha das fórmulas para ganar máis compañeiros que se sumen a todo isto, pero desde logo, sobre todo con información para que saiban ben onde se meten. Eu creo que aí hai que darlle moitas as gracias novamente a Ana, e de paso sei que llas vai a dar a Gloria, porque os materiais ás que elas fixo referencia van estar colgados, xa están, de feito, na plataforma Moodle que vos temos preparados con todos os materiais. Tamén prepararemos, me acordei agora que o comentaches, aínda que está na nosa páxina, pero tamén subiremos especificamente a esa sección a presentación a que facía referencia a Beni, de que fixeron Charo do Sánchez Cantón e Olga do Milladoiro, que é un dos moitos materiales que hai, pero este é o máis recente, que fan dúas profesoras, cada unha nunha biblioteca, pero un traballo colaborativo entre as dúas, e que poñen a disposición de toda a rede de bibliotecas escolares e do profesorado en xeral, porque a temos postas na nosa páxina. Pero que é moi interesante para formar o alumnado. E son ese tipo de ferramentas que é importante que lle demos a coñecer os compañeros dos nosos equipos, porque sirve para que perdan o medo. A veces non sabemos, sí, como enseñamos os rapaces a moverse por internet? Bueno, pois xa temos moitos máis recursos, pero mira, este, por exemplo, é un deles, non? Entón, agradecemos moito o voso traballo, Ana, e xa digo, estará a disposición dos compañeros e compañeras na plataforma. Gracias aos tres. Ai, espera. Había, perdón, que había unha pregunta ali, perdón. Sí. Bueno, me sumo ás felicitaciones que acabas de facer. Eu creo que é moi importante, no? Eso, que facilitar e sintetizar procesos que nos axudan a comenzar ou que nos axudan a repensar o que estamos a facer, no? Entón, eso, súmome tamén aos agradecementos. Quería facer, bueno, unha pregunta a Ana sobre as fontes donde buscan información que sinalabas, bueno, me entendes? Sí, de momento sí. Gracias. Pois decías que buscaban información na casa, na biblioteca, no ordenador, sí? E a mí o que me chamou a atención é que non se considerara como unha fonte de información importante ás persoas. Porque moita da información que recibimos, non sei cal é a vosa experiencia, por exemplo, tomando café agora, pero a mí me facilitaron información de dous libros que non coñecía, que me parecen importantes para o que estou a facer, e foi falando, non o busquei en un ordenador. Entón, Te entiendo, en un momento donde as TICs están sustituindo de moita forma, o sea, sustituindo así o papel das persoas, non ser consciente, a lo mellor detrás deso hai unha reflexión e entón me gustaría que a compartiras de por que o excluíchedes ou se non o tomachedes en conta, bueno, a lo mellor merece a pena, sin máis. Gracias. Sí, no, a ver, los esquemas están como muy simplificados, entonces tampoco hay que tomarlos así como al pie de la letra. Nosotros cuando ponemos, hay dos entornos, el interior de la escuela y el exterior, y en el exterior mencionamos la casa, la biblioteca. Cuando ponemos la casa como ejemplo, es simplemente para ejemplificar ese entorno más próximo al alumno, no necesariamente tiene que ser solo dentro de su casa, puede ser también, pues, amigos, vecinos o conocidos. Pero en realidad eso lo vamos sustituyendo, eso es en los primeros mapas de los alumnos más pequeños que ponemos ese entorno, porque entendemos que nos estamos centrando en búsquedas documentales, de documentos. Entonces, normalmente, cuando siempre hemos hecho esos trabajos, pues hemos recurrido a catálogos, hemos recurrido, al menos yo cuando era joven, que no existían esas fuentes, yo me iba a la biblioteca. Es cierto que un amigo te puede recomendar un libro, pero eso no está sistematizado, es casual. Entonces, ahí no podemos llegar a pautar una cosa, es decir, empieza a preguntar, ¿entiendes? O sea, simplemente es generalizar en lo más generalizable. No, no es que obvies a otra fuente, lo que pasa que es muy poco sistematizable y por eso, bueno, informalmente, es cierto que los alumnos de primaria, educación infantil, al menos allí en Cataluña, se usa mucho la información que llevan de casa. Entonces, ellos, muchas partes de los proyectos se basan en lo que les recogen oralmente, ¿no? Pero en esta, digamos, aprendizaje de la competencia, lo tenemos que ir derivando por el tipo de competencia hacia lo que es el documento, que siempre es más fácil encontrar en catálogos o en internet o tal. Sí que es cierto porque hay dos tipos, claro, de investigaciones. Las investigaciones pueden ser documentales, pueden ser experimentales. Entonces, las experimentales se basan en experimentos de ciencia y las de tipo sociales contemplan la entrevista, por ejemplo, como parte. Pero eso es colateral a la competencia informacional. No se descarta, evidentemente, puede formar parte de un proceso. Pero la parte de lo que es la búsqueda siempre es aprender a ser competente en la búsqueda de información en el mundo complejo que nos toca vivir. Por eso ya decíamos un reto para, ¿no? Y ahí es donde más incidimos, simplemente, ¿eh? En el apartado, que lo otro que creemos que más fácil asociarlo a otras cosas, que no necesita tanto énfasis, nada más eso, ¿eh? No sé si lo he explicado bien. Ben, gracias, Ana. Gracias a todos. Imos, bueno, ter aquí un pequeno refrigerio, dicir, imos xantar un pouquiño e volvemos aquí ás 4. Grazas.